o que non vamos a ser capaces de facer, porque é unha carreira que xa temos perdida, é seguir instalando máis enerxía renovable, seguir ampliando a nosa capacidade de obtención de enerxía a partir das fontes renovables ao ritmo que foi aumentando, que sigue aumentando a demanda enerxética. Isto é unha carreira sen fin que fai que, aínda que se fixe un esforzo bastante grande en moitos países para aumentar a capacidade das enerxías renovables para suministrar enerxía, en termos porcentuais sigue sendo mínimo. E isto é algo que se mantería sempre así se nos estamos aumentando continuamente a demanda. A que teríamos que ir? Pois a outra alternativa enerxética que non pasa por aumentar a capacidade de producción, sino por reducir o consumo enerxético.